A continuación, vai ver 2 veces seguidas un vídeo sobre os bestsellers. Tome as notas que precise. Moi boas noites. Hoxe en Libro Aberto imos comezar falando deses libros que atrapan milleiros de lectores nun período moi curto de tempo, os bestsellers. E por iso imos estar con Juan Gómez Jurado hoxe neste programa. Despois falaremos con Juan José Millás, o gañador do último premio Planeta, pero iso será despois. Agora o que importa son os bestsellers. Nas mesas de novidades editoriais é doado atopar unha chea de bestsellers, títulos que arrasan en vendas e que adoitan darse a coñecer arroupados por intensas campañas de comunicación. O fenómeno non é novo. Victor Hugo ou Dickens escribiron os bestsellers do seu tempo, obras que pasaron á historia da literatura. Nos nosos días, Ken Follett ou Noah Gordon son autores xa célebres nesta liña, mas nos últimos anos produciuse unha auténtica explosión que ten como referente principal o Código da Vinci de Dan Brown e que tamén tivo repercusión no mercado literario español, onde xurdiron autores que acadan grandes vendas nos mercados internacionais. Porén, todo este éxito comercial non impide a desconfianza cara ao bestseller, acusado de ser só un produto editorial á marxe da calidade literaria. Silvia Querini leva 27 anos no mundo da edición. Traballou na liña comercial e na literaria, considera que hai boas obras. Cada literario galego é alleo a este fenómeno, mais non o dos long seller, obras que manteñen o interese dos lectores e van engrosando as cifras de vendas co tempo. Non temos bestsellers, pero temos unha longa experiencia de long sellers, de libros, digamos, de lectura sostida e apoiada no tempo polos lectores, que nos permite maior estabilidade na nosa estrutura de edición. Entende a literatura como unha mera actividade lúdica ou como unha arte que pode transformar o pensamento, dúas concepcións extremas que condicionan a opinión sobre os bestsellers. Moi boas noites. Hoxe en Libro Aberto imos comezar falando deses libros que atrapan milleiros de lectores nun período moi curto de tempo, os bestsellers. E por iso imos estar con Juan Gómez Jurado hoxe neste programa. Despois falaremos con Juan José Millás, o gañador do último premio Planeta, pero iso será despois. Agora o que importa son os bestsellers. Nas mesas de novidades editoriais é doado atopar unha chea de bestsellers, títulos que arrasan en vendas e que adoitan darse a coñecer arroupados por intensas campañas de comunicación. O fenómeno non é novo. Victor Hugo ou Dickens escribiron os bestsellers do seu tempo, obras que pasaron á historia da literatura. Nos nosos días, Ken Follett ou Noah Gordon son autores xa célebres nesta liña, mas nos últimos anos produciuse unha auténtica explosión que ten como referente principal o Código da Vinci de Dan Brown e que tamén tivo repercusión no mercado literario español, onde xurdiron autores que acadan grandes vendas nos mercados internacionais. Porén, todo este éxito comercial non impide a desconfianza cara ao bestseller, acusado de ser só un produto editorial á marxe da calidade literaria. Silvia Querini leva 27 anos no mundo da edición. Traballou na liña comercial e na literaria, considera que hai boas obras. Cada literario galego é alleo a este fenómeno, mais non o dos long seller, obras que manteñen o interese dos lectores e van engrosando as cifras de vendas co tempo. Non temos bestsellers, pero temos unha longa experiencia de long sellers, de libros, digamos, de lectura sostida e apoiada no tempo polos lectores, que nos permite maior estabilidade na nosa estrutura de edición. Entende a literatura como unha mera actividade lúdica ou como unha arte que pode transformar o pensamento, dúas concepcións extremas que condicionan a opinión sobre os bestsellers.